Ben, comecei a escribir por volta de tarde, aló en Lugo, cando fun a estudar a Lugo, entre outras cousas pola ausencia do mar. Eu, que son da Coruña, que son da Ribeira, costoume moitísimo adaptarme, e esa ausencia, eu creo que sempre escribimos de ausencia, esa ausencia do mar levoume a escrever. O mar sopraba azul e abaneaba as follas dos carballos, mentres eu paseaba silencioso ao compás do teu recordo. Xa de volta na Coruña, un taller no Ateneo Coruñés, Falta unha coma, e sobre todo a revista Os habitantes do lago, liderada por Samuel Rodríguez, na que nos atopamos Xulio Béjar, Lino Braxe, Ana Antonio, Inma Antonio Souto, Xan Carlos Pereira, non sei, un montón de xente que daquela comezábamos a escribir, pois Os habitantes do lago canalizou, digamos, esa escrita. Para min a escrita é unha maneira de intervir no mundo e é algo fundamental. Non é unha pose, é unha necesidade. Tamén é moi importante na miña obra o conflicto existente entre a cultura occidental e a cultura tradicional galega, que esmorece, aprisionada, esmagada por esa cultura occidental capitalista uniformadora.